Moi boas, cosmicoides, e benvidos a outro novo vídeo. Bueno, xa vai para un tempo que non subo nada, a verdade. Bueno, non sei se me botabades de menos ou non. Ben, en algúns vídeos anteriores, pois recibín mensaxes de xente que poñía, bueno, falaba do meu sotaque, da miña forma de falar e iso, que había xente que dicía que lle gustaba. Non sei se o fai por cumprir ou por qué, pero o caso é que sí que recibín comentarios placenteiros pois dese tipo. Por este motivo eu o que quería dicir é que, bueno, a forma que eu teño de falar, evidentemente, aprendina desde neno, e trátase pois dunha variedade que é o tema do que imos falar hoxe, do galego que existe pois nunha zona concreta da totalidade do país. Vale, en primeiro lugar, antes de comezar a falar sobre as diferentes variedades que existen do galego, é importante saber un pouco outros conceptos previos para non confundir pois os termos. Cando falamos dun dialecto dunha lingua, pois ao fin e ao cabo isto ven sendo como unha variedade desa propia lingua que se establece por outros territorios. Un exemplo dun dialecto do español sería o español de Latinoamérica ou andaluz. Pero non sempre podemos falar de dialectos, posto que cando nos referimos con esta palabra a unha certa variedade, pois únicamente, bueno, falamos de unha lingua que está, unha variedade que está, pois, como ben diferenciada, diferencia unha certa comunidade. Pero tamén hai outras formas de calificar unha lingua de dialectos ou propiamente lingua. Moitas veces hai intereses políticos, como por exemplo ocorre co asturiano, pois reclámase a súa oficialidade, pero non se concede por outros aspectos, entre os cales podemos destacar pois ao mellor o número de falantes, xa que iso está regulado en función da xente que fale un certo idioma. E isto tamén depende da sociedade, posto que moitas veces falase dialecto para referirse a unha lingua, a unha fala que consideramos como menos importante e ao fin e ao cabo o que se fai é desprestixiala. Pero ben, o que nos interesa é o noso propio caso, o do galego. E para falar disto, cabe dicir que dentro do territorio, do noso territorio, polo tanto, non existen dialectos, senón que aquí é máis adecuado falar de variedades dialectais. Isto débese a que a nosa lingua presenta pois unha unidade maior a de outros idiomas. As diferencias que se aprezan dunha zona a outra pois non pasan de pequenas modificacións, por exemplo, fonéticas en algunhas palabras, así como pequenas variacións léxicas ou morfolóxicas. Deste xeito, polo tanto, imos a falar de diferentes bloques ou áreas lingüísticas. E aquí o que facemos é distinguir tres bloques. Temos o occidental, o central e posteriormente o oriental. E todos estes teñen unhas características propias pois que definen os seus falantes e que nos permiten ver eses matices, esas diferencias que hai dentro da propia lingua. Polo tanto, comezamos co meu bloque e ao que eu pertenzo, que sería o occidental. Nesta parte temos palabras que se pronuncian con ese son é o que se coñece como ajeada, moi propio pois destas zonas e que persoalmente a min pois gústame bastante porque creo que dá un toque así, non sei, é difícil de explicalo, pero creo que está pois bastante chido, como dirían por aí, ¿no? En Latinoamérica. E aí vemos unha gran diferencia, é que en Latinoamérica, por exemplo, é un dialecto, falase dun dialecto porque neste caso, como vimos, existen palabras diferentes ás que existen no español. No español de España, evidentemente. No caso da geada, polo tanto, seguindo co noso, temos palabras que soan, bueno, pois nos que se fai unha pronuncia diferente ao que estamos acostumados. Por exemplo, temos jato, jaliña,
gustar. Outra característica tamén bastante peculiar e que personalmente tamén me gusta bastante é o seseo. Por este motivo referirémonos a 5 ou 10 en vez de 5 ou 10. E despois, outras características son a formación dos plurais que rematan en N engadindo unha S. Veremos despois que noutras zonas non é así. E tamén a formación do feminino en an e do masculino tamén en an, irmán e irmán. Pasando ao outro bloque, ao bloque central, aquí encontramos outras características diferentes ás que vimos, ainda que pode que algunhas coincidan, pero hai esas diferencias das que falamos. Neste caso, o masculino das palabras formarase coa terminación ao e o feminino coa terminación a. Un caso sería, como no anterior, irmá ou irmao. Na formación dos plurais das palabras que rematan en N, suprímese esta N e, por exemplo, se temos unha palabra canción, o plural sería cancións. E as palabras que teñen grupos procedentes do latín como ult, ut, entre outros, formarán no galego actual ese grupo, transformarano ao ditongo oi, como por exemplo en moito. En último lugar, encontramos o bloque occidental. Neste caso, o plural das palabras que rematan en N formarase co ditongo oi. Un exemplo, para entendelo e poder diferenciar dos anteriores, sería a palabra canción, cuxo plural será cancións. Tamén hai un fenómeno que a verdade que a min me sorprende, que eu non coñecía, que ocorre en palabras como, por exemplo, caixa. Temos ese grupo ai de caixa, polo tanto, o que se fai é reducilo e suprímese aí e, polo tanto, en vez de caixa, dise caixa. Evidentemente acabo de confundir. Quería dicir que no lugar de caixa dirase caixa. Respecto a isto, gustaríame que alguén que sexa pertencente a esta zona este bloque occidental deixar nos comentarios, se que alguén o ve, se é verdade que isto ocorre, porque a verdade é que nunca escoitei. E pido disculpas por estar dicindo neste momento bloque occidental durante toda esta última parte, pero que son tan listo que me confundín e quería dicir bloque oriental. Por outro lado, emprégase o diminutivo in. Escoitastes ben o diminutivo in, o diminutivo in, o diminutivo in. Sí, porque despois veñen toda esa xente, bueno, a ver, que sempre está por aí, pero, ai, es que el galleguiño tan bonitiño, con mi neniño y con mi pequeniño, la verdade es que suena moi riquiño. Pois non, evidentemente acabamos de velo, non en todas as partes se usa o diminutivo iño. Vemos aquí como tamén se emprega o diminutivo in, en vez de momentiño diremos momentín. E xa por último destacar a transformación destes grupos latinos que víamos antes a ui, como por exemplo en moito, ou o emprego do pronome tú. E isto é algo que me gusta bastante cando escoitas falar a alguén desta zona e, polo tanto, en vez de referirse de ti, fala como referíndose a tú. Sinceramente, eu creo que é algo que, ten bastante, bastante flow, que a verdade mola bastante, para que mentir. E para rematar, gustaríame establecer unha pequena conclusión, unha reflexión acerca deste tema que, non sei se o sabíades, ao mellor xente que me vexa, se alguén me ve de outro sitio, ao mellor non coñecíades este fenómeno, tamén pode ser que haxe xente do noso entorno que non o soubera. E así gustaríame dicir iso, que baixo a miña perspectiva sobre iso que opina moita xente de que eu non falo galego porque non o sei falar, porque o falo mal, entón non o intento. As linguas, ao fin e ao cabo, non hai ningunha que se fale ben ou que se fale mal, senón
sería o mesmo pois un pouco co español, non? Non é que son andaluz e non falo español porque non o sei falar. Se alguén escoitara iso, pois diría que carece sentido. E co galego pois pasa un pouco o mesmo. Non podemos pretender eliminar estas variedades e dicir, non, é que é o galego mal falado. Non, é unha variedade que temos pois en diferentes zonas pois por motivos históricos ou polo que fose. O que temos que facer é preservala porque eu creo que esa diversidade é un pouco, ou sea, forma parte da nosa cultura e ao mesmo tempo da identidade propia de cada galego dentro do seu propio territorio. Entón iso, que non hai que avergoñarse por falar unha variedade dialectal, por falar por falar con seseo ou con geada ou por calquera aspecto que intrusades no voso día a día cando empregades pois o voso. Dicir tamén pois que a partir destas diferentes variedades que existen é como se elabora ao final unha normativa que recollerá pois aspectos das diferentes variedades para conseguir un rexistro que nos permita empregalo en situacións formais que os permita pois entendernos a toda a xente. E nada máis, se vos gustou podedes deixar aí un bo like suscribivos tamén á miña canle. Esperar que suba outro vídeo, non sei cando será, pero esperemos que non tarde moito. Aínda que estou bastante aliado, así que ao mellor ata dentro de outros 2 meses, bueno, non sei canto pasaron, pois igual non subo outro. Disfrutad deste, se vos gustou eso, dadeslle un like, e podes comentar calquer cousa e todo iso. Nada máis, ata outra e espero que o pasades moi ben cos micoides.